Pero que traballadoriña. Hai que arrancar isto, temos moito chollo. Vamos a arrancar as calabasiñas, limpar de erva, que máis? Plantar os fabóns. Mi madre. Antes teño que acabar, fíjate. Sí, porque temos todo así un pouco sin cavar, pero saberedes como deixamos isto. Está a limpar o cachiño porque aquí, di que vamos a poñer, dille, Fabóns, fabóns, moi bonitos. Ai, por San Simón hai que plantar o fabón, ves? Se hai outro que é lajar a torcer, fabón a nacer. Iso quere dicir que cando estea torcendo o lajar, o sea, o viño, se teñen que estar asumando peteiro os fabóns fora da terra. Hai outro refrán que di un fabón ben coidado é medio porco criado. E xa con fabón xa tes medio porco criado, porque dá tantos. Mamá non para, Mamá non para nin para a entrevista. Mamá, estou facendo unha entrevista. Agora xa son bella para ese traballo. Para as entrevistas, és bella. E logo a quen lles facemos logo? Aos mozos. Agora non quero parir máis. Non dicía parar de parir, dicía parar de ponte quieta. Ai, ponte quieta, non, a mí non me pagan por estar quieta. Para que te ponta a traballar lá. Home, é seguro. Bueno, vamos a plantar Lolo. Eu vou intentar poñer un pouco de orden aquí, coller a máquina, cortar a erva. Acompañádeme a ver como está o antes e como está o despois. Mete-lhe envidia ao centro. Metes envidia con a mazán? A mí non, miña filha. Coño, Non. non queres un cachiño? Xa as viña antes, non. Cando está a traballar, non para nin para merendar. Pois é hora do café, mamá.